Mondoñedo viaxou esta fin de semana no tempo para homenaxear o seu esplendoroso pasado. A Praza da Catedral e o fermoso casco histórico da localidade vestíronse de época para celebrar o mercado medieval, declarado Festa de Interese Turístico Galego e que este ano celebrou a súa 32ª edición. Milleiros de persoas procedentes de distintos puntos de Galicia e de outras comunidades animaron as rúas. Moitas ían ataviadas para a ocasión. Cabaleiros e damas, xoglares, guerreiros ou comerciantes transformaron por uns días a cidade mindoniense grazas a esta festa de recreación histórica. O deputado de Formación, Miguel Fernández, participou xunto con outros representantes institucionais nesta cita, a que a Deputación achegou máis de 18.000 euros. Nesta ocasión o pregón correu a cargo de María Teresa Sanz e Pablo Zarzalejo, a primeira parella que se casou polo rito mozárabe neste mercado hai 30 anos. Ademais, revalidaron os seus votos na ceremonia celebrada este ano. A cita incluiu preto dun cento de actividades, como o tradicional desfile polas rúas do casco histórico da localidade, representacións históricas, venda de produtos artesáns, degustacións gratuitas, actuacións musicais ou o gran torneo medieval.